Agora imos ver os métodos de identificación dos microorganismos. Estos métodos se utilizan para identificar os microorganismos dun cultivo. Enténdese por identificación dos microorganismos o conxunto de técnicas e procedementos que se aplican para establecer a identidade dun organismo. É dicir, a nós dannos... se volvió loco. A nós dannos unha mostra e nós temos que saber que tipo de microorganismo ten. Por exemplo, unha persoa está enferma, ten algún tipo de infección e non sabemos que microorganismo lla produce. Entón, lle van a facer un análisis de sangre e un cultivo. E aí van a intentar identificar que microorganismo ten, lle está producindo esa infección e se sabemos que microorganismo é, podemos tratalo ou non. Porque depende se é virus, se é bacteria. Sabedes que as bacterias se tratan con antibióticos, os virus non. Pois estes métodos se utilizan, por exemplo, nesos casos. É importante coñecer os métodos que utilizamos para identificar os microorganismos porque non todos os microorganismos se poden identificar coas mesmas técnicas. A maioría das veces non se utiliza só un método para identificar o microorganismo, senón que se utiliza a combinación de máis de un. Por exemplo, se queremos identificar bacterias, podemos utilizar métodos de microscopía e despois tamén tinción diferencial, probas bioquímicas, serolóxicas. Entón, un método que nós coñecemos sería o de utilizar a microscopía para identificar un organismo. Que nos permite utilizar o microscopio? Que sabimos noutro tema que tiñamos microscopios ópticos, microscopios electrónicos, pois, segundo o tamaño do microorganismo que queríamos ver, utilizaríamos un ou outro, non? O microscopio electrónico tiña moita máis resolución. Entón, cos estudos de microscopía podemos identificar microorganismos pola forma das súas células ou colonias. Podemos observar determinadas estruturas, etc. E podemos utilizar tinguiduras especiais que van a teñir diferentes estruturas ou diferentes tipos de microorganismos, porque os que son gram positivos se teñen dunha maneira e os gram negativos doutra, etc. Estos métodos basados en criterios morfolóxicos axudaron aos taxonomistas moitos anos para clasificar os microorganismos. Os taxonomistas son os que fan as clasificacións dos microorganismos. Bueno, dos organismos, non solo dos microorganismos. Nos poñemos, por exemplo, poñemos aquí nun portaobxetos a mostra, tapámola co cubreobxetos e utilizamos o microscopio óptico para ver que tipo de microorganismo ten. E segundo a forma, podemos identificalo. Ou non, depende. Tamén podemos ver diferentes estructuras dunha célula, dun microorganismo. Por exemplo, aquí vedes que as bacterias, segundo a especie que sea, teñen diferentes formas. Entón, se no microscopio vemos esta forma ou esta, podemos identificar que tipo de bacteria sería. Cando utilizamos tinguiduras, por exemplo, na tinción de gram, podemos diferenciar células gram positivas e gram negativas. Entón, segundo a composición da parede das células gram positivas e a composición das paredes das células gram negativas, se tinguirán dunha maneira ou doutra, e así podemos diferencialas. Aquí vedes que as gram positivas, cando se tinguen acaban tinguidas de cor violeta, e as gram negativas acabarían tinguidas de cor rosa. Pero todo isto utilizando o mesmo tinte para os dous tipos de células. Pero esa composición diferente da parede fai que se tingan dunha maneira ou doutra. Aquí vedes outra imaxe de bacilos gram positivos e os bacilos gram negativos. Aquí os positivos, os cocos, e aquí os negativos. Vedes que os negativos se tinguen de rosa e os positivos de violeta.
O segundo tipo de métodos de identificación serían os métodos bioquímicos, que utilizan isto que vedes aquí, esta estructura, que se chaman galerías de identificación. Son placas rectangulares que teñen, estas placas, vedes, teñen pequenas cubetiñas que teñen dentro unha serie de substratos. Estos substratos, cada un deles tamén teñen os seus indicadores en orde progresiva. Entón, nos collemos a mostra que queremos identificar e vamos introducindo en cada cubeta. Collemos un pouco de mostra, metémola aquí, outro pouco de mostra aquí, así sucesivamente. Entón, cada microorganismo ten un código de cores, reacciona dunha maneira a estos medios con esas sustancias indicadoras que lle proporcionamos. Entón, así poderíamos identificar que tipo de microorganismo é. E o último tipo de técnicas de identificación de microorganismos serían as técnicas de bioloxía molecular. Estas técnicas, para utilizalas, temos que coñecer o xenoma dos microorganismos. Entón, utilizan sondas de ADN que hibridan con o microorganismo que nos queremos identificar. Entón, cada vez utilízanse máis estas técnicas no diagnóstico de enfermidades infecciosas porque non temos que cultivar o microorganismo, só temos que ter o microorganismo, hibridalo con sondas de ADN e logo ver se está presente ou non o microorganismo. E se o patóxeno está presente na mostra, formase unha molécula híbrida. Para identificar o coronavirus utilizan técnicas de bioloxía molecular como, por exemplo, a PCR. E tamén se utilizan os test rápidos. Entón, eu vos poñer un vídeo para que vexades a diferencia entre un e outro. PCR es una técnica de diagnóstico ampliamente implementada en los laboratorios de microbiología. Mediante esta técnica somos capaces de detectar los ácidos nucleicos de los diferentes microorganismos presentes en una muestra clínica. Mediante PCR somos capaces de detectar la molécula de ARN, que es el material genético de los coronavirus. Esta técnica tarda en hacerse unas 2 o 3 horas y la emisión de resultados tiene este tiempo de demora. Frente a esta técnica se han desarrollado test de detección rápida que consisten en la detección de anticuerpos frente al virus. Algunos de estos test también son capaces de detectar determinadas proteínas del virus. El formato es muy rápido y, a diferencia de la PCR, que necesitamos muestra respiratoria, estos test se pueden realizar en muestras de sangre. La diferencia mayor es la rapidez. Los test rápidos son capaces de detectar si un paciente es positivo o no en un mínimo de 10 o 15 minutos, con lo cual les da una enorme ventaja frente a la PCR.